A multinacional Stolzia Farm reforza a súa aposta por Galicia coa ampliación das súas instalacións en Cervo, un proxecto apoiado pola Xunta con máis de 13 millóns de euros que permitirá aumentar a produción e crear novos empregos. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou na inauguración do novo criadeiro de linguado de Stolzia Farm e na colocación da primeira pedra do futuro edificio RAS 2, unhas instalacións que consolidan a Galicia como referente na acuicultura tecnolóxica e innovadora. De máis de 13 millóns de euros para multiplicar todavía máis a actividade que hai aquí e a riqueza que supón unha empresa de orixes en sitios máis lonxanos, pero que consolida a súa galeguidade. O seu centro de operacións mundial o teñen en Galicia e, polo tanto, nos agradecemos moitísimo esa aposta, esa confianza, e queremos responder cun compromiso de Stolzia Farm que é real e cun ritmo de crecemento que é extraordinario. O proxecto permitirá ampliar a superficie produtiva en máis de 7.000 metros cadrados e superar as 500 toneladas anuais de produción. A actuación contou cun apoio de 13,2 millóns de euros da Xunta, cofinanciados con fondos europeos, e contribuirá á creación de 26 empregos directos e medio cento de postos de traballo indirectos na Mariña lucense. Aquí se quere aumentar a superficie productiva en máis de 7.000 metros cuadrados, aumentar a súa capacidade de produción en máis de 400 toneladas anuais, crear moitos postos de traballo directos e indirectos, e, polo tanto, esta mostra desa Galicia moderna e innovadora, que nos sentimos orgullosos das actividades máis vinculadas á nosa maneira de ser, debe ser acompañada e queremos facilitaros as cousas todo o que poidamos. Durante o acto, Rueda destacou que a estabilidade, a seguridade xurídica e a axilidade administrativa son claves para atraer investimentos estratégicos á costa galega e puxo en valor que unha empresa de referencia internacional manteña en Galicia o seu centro mundial de operacións. Debemos seguir sendo ese lugar fiable para investir, para responder aos esforzos que fai a xente que arrisca a súa riqueza para seguir creando máis riqueza todavía e, polo tanto, esa colaboración entre o sector público e privado, que tanto se fala, aquí ten un exemplo perfecto. O presidente tamén participou na colocación da primeira pedra do edificio RAS 2, baseado nun sistema de recirculación de auga que permite reutilizar entre o 95 e o 99% da utilizada, reducindo o impacto ambiental e apostando por un modelo de produción máis sostible.